só é boa para os banqueiros, só é boa para os multimillonarios, só é boa para as grandes corporacións, pero é letal para a maioría da sociedade, para os que somos a base desta sociedade. E esa política hai que cambiala, vainos a vida en cambiala, e temos unha oportunidade de empezar a facelo a partir do 22 de maio, apostando por forzas como o Bloque Nacionalista Galego. Porque, volvo a decir, todos e todas sabemos que isto é necesario cambiálo, que por moito que intentemos mirar para outro lado, sabemos que van por todos e cada un de nós, porque van. Como se podrá tolerar unha situación donde empresas que obteñen multimillonarios beneficios, e as vou a citar, como Telefónica, ao mesmo tempo queiran despedir 6.000 traballadores e traballadoras? Pero como se pode permitir que isto siga así? E o 22 de maio, digo, temos esa oportunidade, porque todas e todos nós tamén temos as nosas propias responsabilidades. Nós decimos que o Bloque Nacionalista Galego non fuxe das súas responsabilidades, pero tamén todas e cada unha das persoas debemos tampouco fuxir delas. Tampouco fuxir delas. Digo isto porque hai que frenar a política da dereita. Eu dígolles que é unha política insaciablemente insaciable, por decilo redundantemente. Non se calman. Despois das eleccións asistiremos a novos retallamentos. Hoxe mesmo, fíxense vostedes, leíamos nos medios de comunicación que ese home, ese gran home, Miguel Anxo Fernández Ordóñez, creo que ahora non se chama Anxo, efectivamente, debeu quitalo por algo, en castellano era Ángel, quitou de Ángel, ahora se chama Miguel Fernández Ordóñez, o que dirixe o Banco de España. Pois fíxense vostedes, está preocupado polo exceso, polos altos salarios que hai neste país. E claro, habrá que decirlle que nós sí estamos preocupados, pero polo seu. Ese sí que é un alto salario, polo seu. O caso é que, efectivamente, na nosa sociedade aumenta a corrente de simpatía hacia o Bloque Nacionalista Galego. E non é por casualidade. Dende logo, é, entre outras cousas, porque digan o que digan, onde goberna o BNG, nos concellos que goberna o BNG, as cousas van a mellor. Como se demostrou no Porriño na época de goberno do Bloque Nacionalista Galego. Algo que lle preocupa, como saben vostedes, ao Partido Popular. Preocúpalle que se poida demostrar que se pode gobernar moito mellor que eles. E por eso fixeron esa moción de censura, que ao final lle vai a resultar inútil, porque o alcalde de Porriño, a partir do 22 de maio, será Raúl Francés. Será Raúl Francés. E tamén porque a xente sabe que o Bloque Nacionalista Galego está coas persoas dende logo as duras e as maduras. Estamos cando hai que defender o idioma ou a cultura, pero tamén cando hai que defender os dereitos laborais, salariais ou das pensións. Quen senón está coas persoas senón o Bloque Nacionalista Galego? Quen outro está? E esa simpatía hacia o BNG preocupa ao Partido Popular.
Por eso estos días o señor Núñez Feijóo anda preocupado e emite estas mensaxes tan interesantes, ¿no? Ven a decir aquelo estos días de que votar BNG é levar a imposición diel dos bipartitos. En realidad, o que nos está dicindo o señor Núñez Feijóo, e é o que, evidentemente, todos entendemos, é que votar BNG significa que o Partido Popular non entrará nos concellos galegos. Non entrará. Non entrará. E anda o Partido Popular outra vez tan escaso de propostas como de ideas. Dende logo, está en campaña recurrindo outra vez aos tópicos de sempre. Anda a vender outra vez mercancía falsa. Falsa. Tan falsa como a que vendeu nas eleccións autonómicas. E o que ten que explicar o Partido Popular, o señor Núñez Feijóo, é porque baixo o seu goberno, nos 2 anos de goberno do Partido Popular, o paro está disparado en Galiza. Porque desde que goberna o Partido Popular en Galiza lideramos a destrucción de emprego no Estado. E que lle explique aos 245.000 parados e paradas, moitos deles, efectivamente do Porriño, os xóvenes que teñen que emigrar e precisamente estando preparados buscar o traballo fora da terra e que lle explique aos galegos e galegas por que de paso Galiza sigue perdendo poboación. E iso é o que ten que facer en lugar de andar dicindo que o Partido Popular vai ir aos concellos a crear emprego. Que hai que ter valor. Pero xa saben vostedes que estos a valor, por non decir outra palabra, non hai quen lles gane. Non hai quen lles gane. Polo tanto, volvemos aos tópicos da austeridade. Eu esta mañá decía que o señor Núñez Feijóo cada día que pasa se me parece máis a San Francisco de Asís. El austero. Alberto I, el austero. Efectivamente. Pero claro... Pero a austeridade non hai que predicala, home. A austeridade hai que practicala. Practicala. E o Partido Popular, dende logo nas administracións, practica pouco. Xa non vou a falar de Baltar. Non, podía falar, porque antes estaba criticando a compañeira que o Partido Popular só crea emprego familiar. Vaya, pero emprego é, ou non, aínda que sea das familias, francamente. Pero bueno, seguir o señor Baltar. Eu levo un tempo preguntándome, e seguramente estou equivocado, e ao mellor hasta me acusan de algo, pero levo preguntándome canto lle costaría ás arcas públicas da Diputación de Pontevedra, gobernada polo Partido Popular, unificar a dereita en Porriño. Bueno, e canto lle costará despois, porque isto non vai quedar aquí se gana. E o Partido Popular nos volve a falar de código ético, ¿no? Que saben vostedes perfectamente que consiste no seguinte: decir unha cousa e facer xustamente a contraria. E non o digo porque sí, agora estamos no transfugismo. Non oirían vostedes falar de transfugismo. Non oirían pronunciarse o Partido Popular contra esa lamentable lacra da democracia, que tránsfugas de ninguna maneira. Anda, pois teñen as listas cheas deles, efectivamente outra vez, e aquí volve a non pasar absolutamente nada. Bueno, o Partido Popular, como saben, as súas promesas en eleccións son máis falsas que unha moeda de 5 euros. Eso xa o dou por suposto. Pero aparte deso, ás veces o Partido Popular en eleccións ten visións. Non, en serio, ten visións. A veces hai visións en Fátima, en Lourdes, pero o Partido Popular ten as de oficio, non? Ten visións, entra en trance, non? Fíxense vostedes, tan en trance están e tantas visións, hoxe mesmo, un diputado do Partido Popular anuncia en roda de prensa que vai a pedir a comparecencia do ministro Blanco no Congreso para que explique o retraso na chegada do AVE a Galiza.
O Partido Popular, en unha visión sin precedentes, xa digo, ni en Lourdes, acaba de descubrir o que leva dicindo anos o Bloque Nacionalista Galego. É que o AVE non chega no 2015 ni de broma. E por que non chega? Sí, sí. Non chega, pero non chega pola complicidade tamén do Partido Popular. Ou quen firmou hai ben pouco tempo eso que no seu momento se festexou a foguetazo limpio e que se chamou o Pacto do Obradoiro? Pero quen estaba asinando o Pacto do Obradoiro? Era o señor Núñez Feijóo co señor Blanco. Un pacto que a sabiendas sabían que significaba exclusivamente dar máis tempo para incumplir. Dende logo que hai que cumplir con Galiza, que ter as mesmas infraestructuras ferroviarias que os demais lugares. Polo tanto, francamente, o Partido Popular, o señor diputado do Partido Popular, debía non só pedir a comparecencia do ministro Blanco, que sí, debería pedir ademais a comparecencia do señor Núñez Feijóo e a comparecencia do señor Rajoy, e entón así que nos expliquen entre todos, porque todos están na melé, por que se volve a retrasar as infraestructuras ferroviarias en este país. E o Partido Popular, en lugar de estarnos contando este tipo de milongas, de estar recurrindo ao topicazo para facer campaña electoral, debería falarnos de cal é o seu verdadeiro programa. Eu digo-vos que teñen un programa de verdade. Sei que é un programa oculto, pero ese é o programa de verdade do Partido Popular para despois do 22 de maio. Ese sí, aí o Partido Popular cobraralle aos veciños o canon da auga polo uso das súas traídas e pozos. E seguirán intentando avanzar na privatización dos servizos públicos, dende os servizos sociais á sanidade. E haberá, porque o farán, recortes na sanidade e no ensino público. Ese é o programa oculto do Partido Popular, ese é o que lle debería explicar aos cidadáns. Polo tanto, compañeiras, compañeiros, amigas e amigos, o 22 de maio hai que ir votar. Votar BNG, pero ir votar. Se non votamos nós, non vos preocupedes. Outros hano de facer por nós. Polo tanto, os que estén pensando na abstención para curar os males que lles produce a política esta de dereita que efectivamente é mala de aguantar, nada resolverán quedándose na casa. Resolverán indo a votar o Bloque Nacionalista Galego. Votar BNG. Por eso nos pedimos o voto da xente que se sinte galega de corazón, da xente que non se resigna. Da xente que ten a cabeza e o corazón na esquerda, dos xóvenes que aspiran a ter, dende logo, un futuro mellor que o que lles está a poñer en riba da mesa a política da dereita. Polo tanto, amigas e amigos, a forza útil para parar o Partido Popular en Galiza é o Bloque Nacionalista Galego. Non hai outra, é o Bloque Nacionalista Galego. E a forza útil para impedir a marcha atrás, a volta ao Concello do Partido Popular no Porriño, é o Bloque Nacionalista Galego, é Raúl Francés. Hai alternativa, hai futuro, a traballar, a vencer. Con Raúl vos deixo.
Boas noites, boas tardes, veciños e veciñas, amigos e amigas, boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, eu recordou Guillerme, as miñas primeiras palabras teñen que ser de apoio a un alcalde legal, honrado, eficiente, o noso compañeiro Xaquín. O noso compañeiro Xaquín que, por unha lei inxusta, non o deixan presentar as eleccións, cando todo o seu concello quere que se presente. E non o deixan presentar por unha atrapallada que fixo o PP no ano 90 e tantos. Eso é o que está pasando. Chegou o día, o momento de recuperar a ilusión, de traballar para o futuro, de abrir novamente as portas ao futuro e a esperanza, de devolver, como fixemos hai 8 anos, a Casa do Concello os seus lexítimos propietarios, vós, os veciños e as veciñas. Manuel, un amigo de Vigo que hai 2 anos que vive aquí no Porriño, hai cantidad de xente nova no censo electoral de xente que vive a vivir para o Porriño, e ademais nos sorprende dicindo: o Porriño é un pueblo que está moi ben, é un pueblo moi bonito. Os porriñeses todavía non acabamos de creelo, non? Todavía estamos naquel Porriño de hai 9 anos e todavía non acabamos de creelo, non? Pois este rapaz, outro día, Manuel, mandoume un vídeo por internet e ademais unha mensaxe na que expresaba a súa indignación e a súa preocupación. Que era o que salía naquel vídeo? Algúns xa o mirachedes. Pois naquel vídeo saía un home que berraba coa cara desencaixada, que mesmo parecía que lle iba a dar algo, e que decía o seguinte: yo os prometo que en Porriño non volverá a haber un goberno progresista. Yo os los prometo. Quen o prometía? Nelson Santos, o candidato do Partido Popular. Sí, é así, Lidia. Tal cual. Parece mentira, pero é así. A min, eu que fixen foi escoitalo, non o vin todo o vídeo porque realmente hai que ser masoquista. E eu non son masoquista. Pero o certo é que tal dixo, non? Pero lle puxen un correo rápido a este rapaz, a Manuel, ademais quedei con el despois para tomar un café, e dixe: non te preocupes, Manuel. É o candidato do Partido Popular, chamase Nelson, é o que está agora de alcalde, é un ocupa desde hai 1 ano e medio no Concello, o puxo aí Louzán. Por primeira vez desde que pasou o tema da ocupación do Concello, eu teño que agradecer a Nelson algo, que diga por primeira vez unha verdade. El non quere un goberno de progreso para o Porriño. E eu estou aquí para dicirlle a Manuel, que non sei se está por aí, pero seguro que sí, para dicirlle a Manuel unha cousa: eu si estou por un goberno de confianza que busque o progreso, o futuro e a esperanza para os veciños e veciñas do Porriño. Eu si estou por iso. E vou dicir máis. Coa vosa axuda, co voso esforzo, o noso tamén, pero coa vosa axuda, co voso esforzo, entre todos e todas, o día 22 vai haber un goberno de progreso liderado polo nacionalismo en Porriño. Queira ou non queira o Partido Popular. Aínda que a Nelson lle pegue un jamacuco. O vamos facer igual. Desde que nacemos, as persoas precisamos confianza. Precisamos vivir en situacións de confianza.
O ser humano non naceu para vivir entre berros e con medo. Precisa estar tranquilo, vivir en confianza. Hoxe estamos nunha situación de emerxencia, como contou Guillerme. Estamos nunha das maiores crisis que se recordan. Eu que xa son maior, non recordo unha crisis igual. E como dicía el, e eu vou a repetir, isto non é un desastre natural, isto non é un terremoto, isto non é un tsunami, isto é unha crisis artificial, unha crisis creada polos banqueiros, pola gran banca, pola avaricia desmedida dos especuladores, polos que xogan na banca a ruleta rusa. Sabedes o que é a ruleta rusa? Pero non poñen a pistola na súa cabeza, a poñen na cabeza da xente humilde, a poñen na cabeza dos traballadores e traballadoras, a poñen na cabeza dos autónomos, a poñen na cabeza dos pequenos empresarios, a poñen na cabeza dos xóvenes, dos homes e das mulleres. Desa maioría social a que van dirixidas as nosas palabras. Porque nós falamos coa xente todo o día, diariamente. Somos xente de andar pola rúa, todos nos conocedes. Non aparecemos agora por arte de Birloque. Nos conocedes ben. E a xente se achega a nós para pedir axuda e solucións. E con esa xente falamos. Como falaba eu hai uns días cunha familia en Torneiros, nai, pai, 4 fillos menores, por culpa dunha hipoteca, perderon a súa casa, a súa única vivenda. E sabedes que máis? O banco aínda lle reclama máis de 60.000 euros despois de quedarse ca súa casa. Este é un mundo injusto e nós estamos contra esa injusticia. E desde o Concello tamén vamos a colaborar para defender esas familias. E estamos, evidentemente, os coruñeses e as coruñesas que nos últimos tempos perderon o seu traballo. Despois de traballar moito tempo, despois de cumplir día a día, despois de deixar a piel nas empresas, botáronos fora. E nós estamos con esa xente. E tamén estamos cas persoas maiores que se apelotonan en urxencias no centro de saúde, que non caben xa. Por qué? Porque o señor Feijóo, ese que tanto fala, aí falaban de austeridade, e que ademais o señor Rajoy o pon como exemplo de bondade e de bo goberno, porque o señor Rajoy hai máis de 2 anos que cedemos os terreos para ampliación do centro de saúde e o señor Rajoy non fai a ampliación do centro de saúde do Porriño. Por qué? Porque ele está máis preocupado de venderlle a sanidade pública ás empresas privadas que provocaron esta crisis tan grande. E tamén falamos para as persoas de Chelno, Pontellas, Mosende, Torneiros, que todos os días teñen que cruzar o paso a nivel donde morreu Luís. Ese paso a nivel perigoso. Pois falamos para esas persoas. E, ademais, dicir unha cousa. Se o AVE, como dixo Guillerme, non vai chegar, non sei se dixeches ata o 2018 ou máis alá, non? E a nós nos están dicindo que a solución do noso paso a nivel pasa polo AVE Vigo-Porto, que ese xa non sabe se vai chegar algún día. Estamos moi preocupados e dicimos unha cousa públicamente. Fomento ten que dar unha resposta ao Concello do Porriño e sacar o paso a nivel e sacar as vías do centro urbano. E nós imos traballar por iso, como traballamos nos anos que estivemos no goberno. E tamén estamos con esas nais, con nenos e nenas pequenos ao cargo, que viven como poden, con pensións alimenticias miserables, de 300, de 400 euros, como me contaba outro día unha muller, con 4 fillos. 300, 400 euros para poder subsistir todo o mes. E cos mozos e as mozas, que habitualmente son insultados como la generación NIMBY,
de generación nin nada. Os mozos e as mozas son xente moi preparada, a xente máis preparada que tuvo nunca o noso concello e a xente máis preparada que tuvo nunca Galicia, e non teñen entrada no mercado laboral. E eles están buscando emprego e non lles deixan entrar. Iso é a verdade. Iso é a verdade. Nada de generación mini, ni nada de que son vagos. E máis, moitos deles, contaba antes Victoria, moitos deles neste momento teñen que estar volvendo para as casas dos seus pais despois de ter iniciado unha vida autónoma porque están perdendo os traballos. Pois a todas esta xente dirixe a mensaxe delegada. Para decirles unha cousa, estamos aquí, como sempre. Estamos con vos, como sempre. Estamos aquí indignados. E estamos aquí tamén con esperanza. Porque eu, desde que empecé a falar, agora, non, desde que empecé a falar cando era neno, eu empecé a falar moi rápido, a andar lento, como o meu fillo. Pois, desde que empecé a falar, estaba mirando as vosas caras, e vendo as vosas caras, vendo a diversidade de situacións que hai aquí, neste auditorio hoxe, e vendo a diversidade que nos levamos na lista, pois teño que dicir unha cousa. Eu sei que o futuro é posible, no Porriño. Sei que o futuro é posible. E é posible si temos un goberno de confianza. E é posible si temos un goberno que comparta os problemas cos veciños, que traballe como unha piña con eles e que busque situacións consensuadas e entre todos, como contou a miña compañeira Mónica. O barco da nosa economía está no medio dun temporal. Precisamos unha tripulación que conoza ben a onde hai que ir. Precisamos unha tripulación que se mantenga tranquila, serea. Precisamos unha tripulación que teña no corazón a todos e cada unha das persoas do barco, e ese barco se chama Porriño. E precisamos unha tripulación e un capitán que non se dedique a dar berros coa cara desencaixada e asustar a xente. Iso é o que menos precisamos. Non queremos un alcalde que no medio da tormenta reparta os salvavidas entre os seus amigos e deixe os demais aparte. Non queremos un alcalde que en tempos de penuria e escaseza, cando pechan moitos comercios, cando están pechando pequenas empresas e medianas empresas no Porriño, que todos o sabemos, empresas que ninguén pensaba que puderan pechar, ¿no? Porque levaban aquí toda a vida, ¿no? O sea, casi o nome do Porriño estaba asociado a elas, ¿no? Cando están pechando esas empresas, pois este alcalde reparte os beneficios, reparte o traballo do Concello nun pequeno grupo de empresas que son amigos e socios del. Isto é o que está pasando. Isto é o que está pasando. E nós precisamos un alcalde xusto que axudique as obras de xeito transparente, que garantice que os concursos non están amañados, como estuvo amañado o concurso da Escola de Música e como estuvo amañado o concurso da Escola de Teatro. Precisamos un alcalde que non amañe os concursos. Que non xogue cos cartos de todos e cada un de vos, cos cartos de todos e cada un de nós, para favorecer os seus amigos. Si quere co seu bolsillo, co seu capital, que faja o que lle dé a gana. Pero cos nosos cartos, que non xogue a privilexiar a uns poucos. Que os cartos de todos son para o beneficio colectivo, son para todos. De goberno de Nelson, como digo, foron favorecidos un pequeno grupo de empresas. Esas empresas teñen socios que son amigos directos do señor alcalde e da súa man dereita, o teniente alcalde.
Neste ano e medio voltouse a reproducir a peste que creíamos ter extirpado do Porriño. Un grupo pequeno de persoas con intereses económicos persoais e determinados está facéndose coas arcas do Concello. Sei que o que digo é grave. Non o diría se non tivera datos na miña man. E ademais unha cousa. Pídolle a Nelson que se deixe de esconder detrás dos titulares da prensa e que faga un debate comigo. Que veña a debatir, porque eu teño muchas cousas que decir. Non teño ningún problema, me la tiro a la cara. Pero a mí non me gusta andar por detrás. Non me gustan esos rumores que non se sabe nadie que nos dixo. Eu as cousas que digo, estou aquí para dicir, eu as dixo e me fago responsable. E tal como me fago responsable, digo, Constante, Víctor, Abelardo, membros destacados do Partido Popular están levando todas as obras do Concello do Porriño. Así directamente. E moitos o sabedes. E sobre todo saben os pequenos empresarios e os pequenos comercios que antes utilizaban o Concello do Porriño. Saben que aquí se está creando un monopolio alrededor dese grupo de goberno, prefiro chamarles como chaman antes, deses ocupas, que están facendo negocio a conta de todos nós e cos nosos cartos. E se o señor Nelson ten algo que decir, estou disposto a sentarme donde queira e cando queira, pero con luz e taquígrafos, non escondido no despacho da alcaldía como está ele. Quixérame descubrir que é o que queren decir o eslogan do Partido Popular. Non sei se miraxe, se está florado por aí. Dicen que o Porriño quere. Eu dicía, que vai decir isto de quere? Que é o que quere? Está moi clarín. O que quere é facer negocio no Concello directamente e sin competencia, a dedo, como queren facer en Mos, como queren facer en Salceda, en Tui, en Mondarín, en Salvaterra, Mondarín Balneario, como queren facer en todos os lados. E o BNG é a porta que se vai pechar nas narices para que non podan facer iso. Vos sodes a porta, vos sodes os que tedes a mão na pechadura para pecharles a porta adiante e dicirles unha vez: ata aquí chegamos, e a partir de aquí ustedes todos a casa, porque o que queremos é un goberno xusto, un goberno que non amalle as cousas. Hai que apurarnos os circuitos electores do Porriño de boa fe e ademais exercendo o seu dereito democrático a votar a quem lles pete. Hai moitos ahora que están aí no goberno que non loitaron por isto, pero nós, e os que vamos sendo maiores, eu vou sendo maior, e a xente vai sendo maior no grupo do BNG, e moita xente que está de salir, durante moitos anos loitamos por isto, para que houbera democracia, que o voto fora secreto, libre. Bueno, pois a xente que vote o que lle pete, a xente que vote o que lle pete libremente. Pois moita xente que hai que aprobarnos votou por as listas do Partido Popular, de Ciudadanos do Porriño e de Independientes do Porriño. Que pasou con ese voto? Que pasou con esa confianza que depositaron en eses partidos? Eses que decían, eu non son do PP, eu vou contra non sei que, eu vou contra non sei canto. Que pasou con iso? Que de repente miraron que o seu voto se convertiu nunha mercancía e que dentro da casa do Concello aquilo se convertiu nun campo de feira donde se compraba e se vendía voluntades, donde se compraba e se vendía voluntades. Todos subimos. Chegou o tratante dejando de Pontevedra, os billetes enrollados unha goma no bolsillo,
e dixo, canto vale? E todos a correr detrás dele a ver que lle vendía o porco. Todos a correr detrás dele. O Beregá non, porque o Beregá non o compra nadie. E a vontade que se deposita no Beregá é unha vontade que nin se vende nin se compra, non se canciona. Todos sabemos que estaba na foto, verdad? Estaba Nelson, estaba Gonzalo, estaba Carrera, estaba Marcelino, estaba Gonzalo. Logo nos enteramos tamén que estaba Barros, unha foto que conseguimos en internet, tomando as copas a dar en Chelo. Ben, pois todos estes, neste momento, teñen as mans manchadas. Teñen as mans manchadas, porque venderon e compraron a vontade dos vecinos. E esta xente xa non merece gobernar o Concello do Porriño, porque o traicionaron. Traicionaron algo que é o principal, o máis xusto, o que todos buscamos, o voto libre, directo, oculto non, como se chama iso, secreto, e que cando votas unha cousa, a xente que saliu elegida durante 4 anos ten que defender o que votaches, non defender o contrario do que dixo. Iso é o que están traicionando. E os do Beregá sabedes que somos unha forza de palabra, que somos unha forza de confianza. O saben os que nos votan e o saben os que non nos votan. É así. Os que nos votan ben que cada vez nos votan, cumplimos o que decimos, a veces metemos a pata. Que non mete a pata? Que non se equivoca? Pero saben que facemos o que dixemos. E tamén o sabe a xente que non nos votou. A xente reconoce no Beregá unha forza que ten palabra, que ten valor, que dá confianza. Por iso moita xente neste momento no Porriño, vendo a atrapallada que se montou no Concello, dice, a eses non os voto máis, eu vou levar o voto ao Beregá, que ese polo menos non me traiciona. E iso está pasando. E sabedes unha cousa, o día 22 hai unha encrucillada. 2 camiños. Falades vos, eu mismo contades vos. Eu iba a contar o campaña, isto é así, pero resulta que sodes vos que me venís a dicir. Aquí só hai 2 alternativas, con posibilidades reales. Ou goberna Nelson, ou goberna Raúl. A cuestión está ben clara. Un problema. A dereita vai unida. Bueno, vai unida, van na mesma lista. Porque eu falo con uns e falo con outros, Dios mío, non? Porque falan uns dos outros, non? Pero van na mesma lista. Este é o momento, como se dicía antes, como dicía Guillermo, de non perder ni un só voto. E ademais dar voto a aquelas alternativas ao Partido Popular que teñen verdadeiramente posibilidades de goberno. A xente o ten claro. O goberno está entre o goberno de Nelson ou o goberno de Raúl, entre o goberno do PP ou o goberno do Beregá. E eu vos digo, eu confío na xente do Porriño. E Lidia fai. Si, Lidia, de verdad que sí. De verdad que sí. Eu confío na xente do Porriño. Vou recordar un dato que ainda non temos. Hai 4 anos, cal foi a forza máis votada no Porriño? O Bloque Nacionalista Galego. Fomos a forza máis votada. Sacamos xa máis votos que Nelson. E agora vimos sacar máis votos que Nelson. Non porque estamos aquí de chulería, sino porque vos queredes que saquemos máis votos que Nelson. Entón a cousa está moi clara. Amigos e amigas, o día 22 vamos dar unha alegría a este Concello. Vamos a facerle pasar unha mala noite a algúns, pero vamos dar unha alegría a este Concello. E o Concello
vai ter que volver á normalidade de que nunca debeu salir. Esa normalidade que viu a romper o tratante de Jándoles de Pontevedra. Esa normalidade. E o día 22, co vosso apoio, ca vosa forza, co voso empuxe, o Bloque Nacionalista Galego volverá a liderar o goberno do Concello do Coruña. Ánimo e adiante, a la victoria. que xa non están. Ollos son do andar. Óllame meio no teu, ollos dos que ven
dicir que está